Un neno de 7 anos resultou ferido leve ao ser atropelado esta tarde en Chantada. O rapaz é neto dun coñecido médico chantadino que o atendeu segundos despois do suceso. Segundo nos comentou a Policía Municipal, en principio o neno non sufriu danos graves. O suceso producíase alrededor das 7 da tarde na avenida de Ourense. Segundo testigos, o rapaz saiu correndo da beira rúa e meteuse na vía de súpeto no momento en que circulaba este vehículo. O rapaciño saliu correndo por aquí, por diante da farola, por onde estamos ahora mismo. Saliu correndo, meteuse dentro da calle, pasou o coche e nada, topouse co neno. Bueno, según decían, o coche frenou ao momento. Frenou ao momento, foi xusto. A parte foi xusto, que non deixou, de feito non deixou nin frenada. E a parte viña despacio, que pasa que o golpe, xa sabes, co impacto do coche contra un rapaz a esa velocidade que xa 10, según o viu, frenou. Testimonio co que coincidiu o condutor, veciño de Chantada, que en trastornado polo suceso nos dixo que freara en seco pero que non puido evitar o golpe. O neno foi trasladado a Monforte en ambulancia.